punto da orden do día, aprobación de acta do 2 de outubro de 2025. 2. Modificación ordenanza fiscal da taxa pola rede de sumidoiros e a taxa pola suministración de agua. Dentro da Comisión Informativa, o seguinte, aprobar a actualización das seguintes tarifas para que se apliquen con efecto do 1 de xaneiro de 2026, o sea, as que serían correspondentes ao ano 2026 serían cota de aumento mensual 1,7895, conservación 1,7895, os primeiros 30 metros cúbicos 0,33,37, os consumos de 30,60, 0,81,83, os consumos de 60 metros cúbicos 1,19,52, os consumos de máis de 60 metros cúbicos 0,89,64. No que atinxe a área de sumidoiros, o que quedaría para a subida sería 1,7895, 1,8996, 0,3337, 0,8183 e 1,1952 e 0,8964. Para a respectiva de cota de aboamento, saneamento, primeiros 30 metros de 30 a 60 metros cúbicos, consumo de 60 metros cúbicos en adiante e 60 metros cúbicos en adiante no polígono industrial. Segunda, aprobación inicial da modificación das ordenanzas reguladora do servicio da seguinte forma: ordenanza fiscal número 10, quedarían 75, son as mesmas cantidades. Ordenanza fiscal número 12 da tasa polo suministro de auga, artigo 3, cuantía, son o mesmo que se acaba de relatar. Terceiro, de acordo co artigo 17 do Real Decreto Legislativo 2 de 2004, 5 de marzo, a publicación da última cidade da provincia, segundo o de provincias do Concello, durante 30 días, como mínimo, entre os cuales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. Finalizado o período, adoptará o seu acordo definitivo que proceda aos primeiros reclamacións que se presentaron, aprobando a redacción definitiva da ordenanza. No caso de que non se presentaran reclamacións, entenderáse definitivamente adoptado o acordo a perdón provisional sen necesidade de acordo primario. O acordo definitivo, que se refira ao acordo anterior, incluído provisional, elevado automáticamente a la categoría do texto integral da ordenanza ou as dúas modificadas das modificacións, haberán de ser publicados no principal da Ben, isto é o que ven todos os anos pola modificación que se dá a tarifa esta polo IPC. Pode ser menos un ano que foi negativo, todos os demais foron positivos. Ben, o noso grupo entende que esta subida do 3% que se aplica do IPC e que vai acumulándose ao longo de moitos anos é un bon negocio para a empresa, pero é un mal negocio para o Concello e é consecuencia no seu día pois, de darlle a esta empresa pois, a privatización da auga enchantada durante moitísimos anos. Entón, o que procedería sería pois, non sei, buscar a fórmula para revisar este contrato que non nos parece leonino para os intereses de Chantada, non? Entón, falamos dunha aplicación dun 3% do IPC que claro, o sea, cando é para a empresa como aplica o IPC, aí non hai ningún tipo de tutía, non? O 3% é o 3%, como se fora o 10%. Pero cando se trata de pensións ou de outro tipo de cuestións como os salarios, é evidente que non se aplican estas subas, non? Entón, nese sentido, nós sempre fomos críticos con este contrato e ímolo seguir sendo, non? Parecenos que no seu día que se fixeron moi malas cousas e que as consecuencias van de largo para moitos anos. Entón, nese sentido, imos manter o voto que xa tivemos noutras anualidades, que é un voto negativo a esta suba da auga. Ben, como xa dixemos na comisión, é dicir, preocupanos moito pois, os planes de futuro que pode haber de contingentes en canto a secas e tal, e que, por tanto, deberíamos empezar a pensar un poquinho en como estar previstos para que o día de mañá os cauces que van a ir baixos, que este ano xa estuvo un asunto un pouco cerca, pois que teníamos un poquinho de previsión ao respecto de facer contingencias para que a población poda estar un poquinho a previsto do que lle pode. Nós xa dixemos que nos íbamos a abster, nos parece, efectivamente, unha subida un pouco, bueno, o 3%, pois, certo, coincido co IPV, e tamén dicir que isto, pois, bueno, que podía facerse un pouquinho de outra maneira, pero bueno, aquí que se debate, pois, a suba do IPC e, pois, o que temos que dicir ao respecto, sin entrar outras máis. Ao largo do país hai miles de contratos firmados desta maneira. Eu vou barrer para a casa. Se lle suba esta empresa ao 3% e a outras tamén polo IPC, non sei por que aos pensionistas, neste caso a mí se me sube só 2,6%. Pero bueno, o goberno sabrá o que ten que facer con estas cousas. Entonces, nós
temos o sentido de voto da Comisión Informativa. O de votos en contra. Perdón, votos a favor, votos en contra, abstencións. 3. Incorporación de arquivos audiovisuais ás actas das sesións plenarias. Diversos pola Comisión Informativa, a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a incorporación de arquivos de audiovisuais das sesións plenarias nas actas das sesións plenarias deste Concello de Chantada de conformidade establecido no artigo 2.4 do decreto autonómico 24 de 15 de febreiro sobre os libros de actas e de resolucións das entidades locais galegas e as notas obrigas de entrego de medios electrónicos establecidos na Lei 30/15 do 1 de outubro do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas, na Lei 40/15 do 1 de outubro do régimen civil do sector público. Segundo, nestes casos, unha vez implementado o sistema de relación, os ficheiros resultantes da relación xunto coa certificación pedida pola Secretaría da súa autenticidade e integridade e cantos documentos en soporte electrónico se empregase como documentos da sesión incorporados á acta electrónica da sesión sen necesidade de facer constar na acta de deliberación dos concelleiros e concelleiras sen o servicio do extracto en papel cos datos do artigo 3.2b do Real Decreto 128/2014. Terceiro, notifique este acordo ás persoas interesadas e comunicar os servicios de empresas actuales para o seu conhecimento para o seu programa. Nos foi unha demanda que sempre tivemos, que os plenos se gravasen e se retransmitisen. Entón, nese sentido, pois, parecenos que é algo que por fin parece que se vai dar o paso. Na Comisión Informativa preguntamos se tamén isto supoñía non só facer a videoacta, senón tamén a retransmisión, e dixésenos que en principio que sí, que suporía tamén a retransmisión e que despois que unha vez pasado o pleno, pois que ese arquivo se adxuntaría a acta co resto da documentación. Entón, nese sentido, pois estamos de acordo co que se propón aquí, porque é unha demanda que vimos facendo desde que estamos nesta corporación, desde o ano 2015. María. Ben, sí, un pouco máis que a medir, un tema de transparencia para ser positivo, que se graven os plenos, que se poda visualizar a opinión de cada formación política, as propostas que tenemos aquí, e, por lo tanto, nese aspecto, todo que sea en aras da transparencia, que por esta vía pues, vai ben, que por outras tamén temos que seguir incidindo nela, pues nos parece bom, nos parece positivo, e, por lo tanto, nos aí tamén vamos a... Ben, pois nós vamos a manter o sentido de votación positivo, como fixamos na Comisión Informativa, entón entendo que se vota por unanimidade. De todas maneiras, vamos a ver votos a favor. Unanimidade. 4. Modificación e prórroga do convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño Sil e o Concello de Chantada sobre o financiamento, execución e entrega das actuacións prioritarias na mellora do saneamento de Chantada. Determinouse pola Comisión Informativa para tratar o seguinte acordo. Aprobar a modificación e entrega do convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño Sil e o Concello de Chantada para a financiación, execución e entrega das actuacións prioritarias na mellora do saneamento de Chantada que consta no anexo á presente proposta. Segundo, aprobar a acta plurianual coa excepción dos límites de conformidade do espazo nativo constituído de caso 5 do Ordenamento Legislativo de 2004, 5 de marzo, polo que se aprova o texto recibido da Lei Ordenadora Nacional de conformidade coa seguinte distribución de anualidades 2023 0, 2024 22.000 euros, 2025 6.191,52, 2026 66.000 euros, 2027 332.607,48, 2028 99.000, total 436.000 euros. Terceiro, facultar ao alcalde do Concello de Chantada para financiar o convenio e a administración das actuacións que resulten necesarias para a súa formalización e execución. Ben, desde o noso grupo, todo o que sean investimentos para Chantada considerámoslo positivo. Ora ben, tamén hai certas cuestións que hai que salientar aquí. Aquí hai, como xa dixemos na Comisión Informativa, hai máis de 1 millón de euros que vai haber que pagar en 25 anos, por tanto, as cifras que estamos manexando aquí son un pouco enganosas, inda que, bueno, poderíamoslo tamén tomar, pois, que é un préstamo en condicións moi ventaxosas, non? Porque non habría nin que pagar intereses nin ningún tipo de... Entón,
simplemente é pagar esa taxa, vía taxa, que entendo que é unha maneira de facelo o menos lesivo posible para os concellos, pero, bueno, hai que ter en conta que é unha parte de investimento que, de alguma maneira, vai haber que devolver, polo tanto, xa modifica un pouco o importe total, non? Hai que ter todo en conta. E despois tamén hai outra cuestión que nos parece un pouco sangrante, que é que se concentra no ano 2027, que cando son as eleccións, máis de 1.400.000 euros do importe total. Entón, bueno, igual que moitas veces señalamos cousas cando falamos de que non se deben facer as cousas desde o Concello ou desde outras administracións desa maneira, pois neste caso tamén entendemos que o que non pode ser é que nestes anos, desde que leva en vixencia o convenio, prácticamente non se gastaron duro e se concentre todo, pois precisamente ese ano. Son cousas que deberíase evitar. Pero, bueno, xa digo, prima neste caso que ao final é un investimento que é positivo para o Concello, entón imos ter un sentido de voto favorable, aínda que, como din por aí, tampouco somos tontos. Mariano. Bueno, é unha inversión máis que vai a facer a Confederación aquí. Isto é unha a que vai a facer sobre a construcción de barrio punto e algo máis que está aquí. Tanto, por esa parte, só que agradecer este tipo de convenios con este tipo de administración, e supoño que hai outro tipo de convenios que se poden trasladar a outro tipo de administración, caso con a Xunta de Galicia, incluso pois, coas diputacións, etc., que é un traballo con mellor e xestión que hai que facer desde o grupo de goberno. Nesa parte, reconocer que é un bon convenio, hai que así sinalalo, e despois con respecto ao tema do 1,5 millón o millón de euros en 25 anos, aquí, por indagacións que fixe un pouquinho e tal, porque me sorprendeu un pouco a cuestión, parece que, bueno, aquí hai un tema xurídico que hai que estudiar, e emplazo, pois, o alcalde, que digo os servicios xurídicos do Concello, que nese tema faga as xestións oportunas para que se estudie xurídicamente eso, desde o momento que se asina o convenio, cando se publican as normas siguientes por parte da Unión Europea e o que se pode facer. Entendo que xa está o tipo de goberno sobre o asunto e, por lo tanto, eu entendo que aí hai traballo xurídico que facer e, por tanto, nese aspecto, pois, o que queda é traballar e punto, non queda máis. Non canto ao convenio, pois, o noso grupo, como non pode ser de outra maneira, vai a votar de xeito positivo. Ben, nós o que estamos aprobando é uns 600.000 euros que se lle añaden ao proxecto original. Entón, tiñamos que poñer o 20% e, de feito, rebaixáronos ao 5%, para que poñamos só o 5% deses 600.000. Neses mesmos días chegounos a propina esta de, efectivamente, de 5 anos poñer pues, 1 millón e pico, non me acordo agora do pico, non? Nese sentido que dice vostede, que temos que gastar máis diñeiro no 27 que en outros anos, eso pode favorecer a usted, porque así o equipo de goberno ten menos diñeiro para invertir en outras cousas, por así decirlo, non? Pero, bueno, da mesma maneira que estes convenios que se firman ca Confederación levan implícito que se hai un cambio de goberno, o goberno que veña, incluso se non quere executar estas obras, xurídicamente o Concello ten capacidade polo convenio que se firma, non sei se o leron ou non, ten capacidade de exercilo nos tribunais. Da mesma maneira que, olha, eu xa falei con outros concellos, concretamente que a empresa adjudicataria do servicio de auga e alcantarillado Viac, porque agora cambian o nome, me parece. Entón, tamén dicen que están indagando con outros concellos para ver que tipo de gravamen se lle está metendo. E, olha, da mesma maneira que podemos exixir, se hai un cambio de goberno, non suposto que haxe un cambio de goberno, exixirlle que cumplan con estos convenios que se firman, o mellor exixirlle ou pedirlle tamén ou suplicarlle que elimine este tipo de gravamen. Pero, bueno, eso son torres no aire, por así decir. Entonces, nos vamos a apoyar esta cuestión, como dixemos xa na comisión informativa, porque nos parece moi saudable o trato que lle está dando a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil ao Concello de Chantada. Pasamos a votar, entón, votos a favor. Unanimidade tamén. 5. Bonificación ICIO de Figalia Energy Sociedade Limitada. Construcción de nave para uso de almacén, montaxe e xestión de instalacións de enerxías renovables. Parcelas 14 e 15 de ampliación polígono industrial de Os Acivos.
declarar a vista do contido do informe técnico municipal de data 19/11/25 de especial interés de utilidade municipal descrita por concorrentes constantes económicas, sociais e de fomento do emprego que justifiquen esta declaración. Segundo, conceder a bonificación do 95% do ICE abonado por Efigalia Energy SL como segue. ICE abonado por interesado 11.750 euros. Bonificación solicitada 95%, segundo o artículo 6 da ordenanza do ICE. Importa bonificar 11.162,50. Obra executada, construcción de nave para uso de almacén, montaxe e xestión de instalación de emisión renovable. Realización parcela 1415 por industrial, os artigos. Data da licencia de obra 2023, de 25/9/23, data de inicio da actividade do 13/8/25. Notificar este acordo ao interesado por indicación de recursos que procedan. Sí. Nos neste asunto lembramos o que vimos reivindicando tradicionalmente cando veñen este tipo de acordos, que é que entendemos que a bonificación do ICIO, non sabemos se un 95% ou noutra porcentaxe, pero que a bonificación do ICIO, por ser de especial utilidade pública, debería aplicarse tamén no medio rural, tanto a naves que entendemos que son igualmente dun uso industrial no sector gandeiro, como incluso a rehabilitación de vivendas, porque temos tamén esta bonificación aprobada para o casco antigo, atopámonos, non é ningún segredo, non? Con que moitos lugares do noso concello actualmente teñen moitas casas en ruínas e ao mellor a través dunha bonificación do ICIO pois estaríamos incentivando a rehabilitación de vivendas no medio rural, que infelizmente cada vez temos menos poboación nas parroquias rurais e máis poboación concentrada na vila. Entón, bueno, creemos que habría que darlle unha volta a estas bonificacións e estendelas tamén ao ámbito rural. Ben, incido un pouco máis no tema do ámbito do medio rural. Eu penso que está cometido un grave comparativo co tipo de construccións que se están facendo e non se está bonificando para nada. Non podemos poñernos de espalda ao que é un sector estratégico para a primeira chantada como é o sector primario. Non só no tema de construcción de granxas, sino en calquer tipo de construcción que pode afectar o sector do viño ou outros sectores. Por tanto, eu penso que hai que darle unha volta e non vale en medias tintas. Evidentemente, preocupei-me un pouco de falar con algún que outro gandeiro e o malestar co respecto desto, que a xente que está construindo pois, é un malestar manifesto e así o digo aquí para que conste, porque me parece que non facer isto no medio rural pois, é un grave comparativo, é dicir, hai xente que está metindo un montón de pasta para xenerar actividade e emprego no medio onde vive. E iso, de alguma maneira, desde o Concello, hai que ter en conta. Ben, eu en parte coincido con vostedes, pero tamén hai que dicir unha cousa. As grandes explotacións que temos teñen axudas a través da PAC, do goberno galego, pero boas axudas e grandes axudas. Comprar un tractor de 200 cabalos, ao mellor, pois danlle en torno ao 60%. Facer unha nave, pois, ao mellor danlle 250, 300.000 euros. Bonificar o ICIO, pero si é unha miseria, entende? Entonces, o que lles digo sempre é que necesítase un pouco de economía no Concello para prestar outro tipo de servicios. O que me dicen a min os gandeiros é que, bueno, por fin empezamos a ter as carreteras do Concello bastante ben arregladas. Faltan algunhas que intentaremos metela para o ano que ven, para o siguiente, para rematar. E o que queren é ese tipo de servicio. Depois, perdonarlle 1.500, 2.000 euros ou 3.000 euros para a edificación e pola bonificación do ICIO é que se propina no chocolate color. Entón, nós vamos a seguir con esta, digamos, tesitura que vimos tendo desde fai anos. Non temos grandes protestas, nin grandes nin pequenas. Entonces pasamos a votar. Votos a favor desta... Bueno, todos, claro. Pasamos ás mocións. Empezamos ca primeira, que é a moción do Grupo Municipal do PSDA-PSOE sobre garantir a totalidade de prazas nas liñas de transporte regular. O acordo que se determinou foi instar a Xunta de Galicia, a través da Consellería Competente en materia de transportes, a que exixan con carácter inmediato as empresas concesionarias das líneas de transporte regular de viaxeiros
como dixe, un destino de entrada que garantan o dereito de viaxe a totalidade dos usuarios, articulando e supervisando o mecanismo para que as empresas, en caso de constatar a saturación da capacidade dos autobuses, dispoñen en circulación de autobús de reforzo, autobús escola, con mesmo traxecto, co fin de evitar que ningún usuario quede sen realizar a súa viaxe a hora planificada. Bueno, primeiro, pois, que fixo esta moción foi o meu compañero Matías, disculpar a súa presencia e contaba que o pleno foron pois a semana anterior e esta semana pois tiña un compromiso ineludible e, por tanto, a xente que non é profesional na política, pois a veces ocorre este tipo de situacións. Foi unha moción que traballou concretamente e que traballamos en conxunto, pero, bueno, a redactou e vimos a seguir un pouquinho xa o criterio que tuéramos na anterior moción que puxo, por certo, o Partido Popular ao respecto do tema de non desenganchar a chantada das líneas regulares de autobuses a Madrid. Por tanto, en aquel momento nos creemos oportuno apoiar aquela moción porque nos parece que a parte das liortas partidistas aquí o que estamos para defender os intereses dos chantareiros e das chantareiras ao respecto da súa movilidade. Demostramos que queremos beneficios para os veciños e que, por lo tanto, que queremos que o dereito de mobilidade pois, é un dereito propio dos que viven aquí e que non teñan, por lo tanto, pois, outro tipo de agravios con outras vías. Non? É certo que en algunha línea se reforzou xa pois, o autobús, pois, concretamente pois, no tema de estudantes o fin de semana, onde estaba habendo serios problemas e que os pais temos que levar a veces os fillos directamente a Santiago ou outro grupo transbordo pois, a Lalín, como non ocorreu varias veces. Temos unha población bastante envellecida e, por lo tanto, que requiere de facer xestións neste concello ou en concellos limítrofos e incluso pois, acceder ao Hospital Comarcal de Monforte por citas ou tal. Por lo tanto, temos que, na medida posible, facilitar a esa xente que poda acudir ali con a intensidade que non necesita e, por lo tanto, pois, os medios de transporte que temos, que son os medios públicos, temos que amparalos, temos que amamentalos e temos que fomentalos. Porque a veces, ainda que o vehículo privado, pois é certo que neste concello hai bastantes vehículos privados, pero a veces pois hai xente que non pode dispoñer desas horas para ir a para levar a xente maior ese tipo de citas que ten tal. Por tanto, que solicitamos ao Concello, entendendo como a moción perfectamente válida e perfectamente que se pode levar a cabo, pois buscamos o apoio do Concello para este tema. Ben, en canto ao contido da moción, pois parecenos correcto, de feito, bueno, levamos tempo poñendo acento tamén nos problemas de mobilidade e ao longo das legislaturas nas que estivemos aquí presentes. O que pasa é que, bueno, aquí creo que hai unha cuestión que é que non hai moitos meses aprobamos unha moción do Partido Popular en canto ao transporte a Madrid e no seguinte pleno aprobamos unha moción do Partido Socialista, retirámonos unha que era no mesmo sentido, sobre unha cuestión que volve agora aquí. Entón, sí que me gustaría insistir en que aquí houve unha proposta que se aprobou por parte de todos, que é facer o seguimento das mocións e comisión informativa, e dos acordos en xeral, facer o seguimento dos acordos, e ao mellor, pois, o que había que fazer é o seguimento do acordo das dúas mocións que aprobamos, pois onde se mandaron, que respostas tivemos, e que novedades hai ao respecto, porque senón, dentro de 2 meses podemos volver a traer outra de transportes e aprovala por unanimidade, que se non facemos seguimento dos acordos que tomamos hai poucos meses, pois é como o mito de Sísifo, non? Que está mandando a pedra pola montaña arriba e ao chegar casi á cima volve caer ao fondo. Entón, nese sentido, eu rogo que fagamos un seguimento dos acordos que imos adoptando e non esteamos adoptando os mesmos acordos cada X meses, porque non ten sentido en lógica parlamentaria. É como se no Congreso de Madrid ou no Hórreo, no Parlamento Galego, estivesen todos os días aprobando o mismo. É unha cuestión, bueno, non sei, eu creo que é lógico o que estou dicindo. Empezando polo final, falamos aí o vicesecretario o outro día, me parece que lle toca para o próximo pleno dar coñecemento, non? Sí, falamos o outro día, de sebrarlle para o ordinario de xaneiro. Isto que quere decir? Que tampouco nos vamos a comprometer con todo o que traen vostedes nas mocións, porque ás veces é inviable. Pero, bueno, indo a materia que nos atañe nesta moción,
pola nosa parte, vamos a aprobarlla e terminaríamos no punto onde dice que garantan o dereito de viaxe a totalidade dos usuarios. A partir de aí, eu falei incluso co gerente de Monbus, e o que non van a ter un coche escoba en caso de que se necesite, ou non, iso é inviable. Entón, o que habría que facer é comentar que aquela xente que tuvo problemas en algún momento, onde que si veñen de Santiago o venres pola tarde, e si saliron xa de Santiago, en Santiago lle puxeron un coche para que non quedara naide en terra, que esa mesma xente diga que quere volver o domingo pois ás 8 do serán ou lunes á mañán, ou que sea, pero non pode, insisto, non é viable o que dicen vostedes que haxa, digamos, un autobús a maiores por si acaso, nesto non vale. Eu entendo tamén a empresa neste sentido. Entonces, que haxa que a Xunta vigile, que garanta o dereito de viaxe a totalidade dos usuarios. Si lle parece ben. Por a nosa parte, sí. Despois o autobús de reforzo é inviable, o que querían vostedes. Entonces, aprobámosla con eses párrafos, con esas medidas libres. Vale. Hai que votar a emenda. Ben, votamos a emenda neste sentido. Que lles parece? Nos estamos de quiero. Entón votamos eso. Esta modificación e aproba esa moción. Votar a moción. Votar a moción. Ahora votar a moción. A moción, votos a votar a moción. Pasamos á segunda moción, punto número 7, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE sobre a problemática de aves e os riscos asociados para a saúde pública. Os acordos que se determinaron foi elaborar a execución de inmediato un plan de control de aves no río Central, identificando a aplicación de medidas disuasorias activas en tempo, entre elas a instalación de barreras físicas disuasorias, mallas, redes de outros sistemas anti-repouso como os gatos, nos edificios de espacios públicos máis afectados na zona urbana, especialmente naqueles onde as aves aniñan ou repousan habitualmente. Abrir expediente informativo aos propietarios das propiedades privadas onde se detecte unha acumulación severa e controlar experimentos que supoña un perigo para a saúde pública, instándoos, no seu caso obligándoos a acometer a limpeza e a instalación de medidas preventivas en cumprimento das ordenanzas municipais de higiene. 3. Establecer un servicio de limpeza e desinfección das zonas afectadas con unha periodicidade suficiente para garantir a salubridade. Este servicio deberá incluir o baldeado intensivo con agua presión e produtos desinfectantes nas rúas e espacios onde se acumulan as peces, zona de paso de regulación parcial, en torno a resta de abasto. O objetivo de eliminar os focos de insalubridade e reducir o risco de transmisión enfermidade. Ben, isto xa trouxemos un robo pero respecto de o que estaba a acontecer pois, cas veces de as aves concretamente. Non? A parte do exponendo que se fai aquí de certo tipo de enfermedades que aquí pois, se expoñen, neste momento pois, está moi ao uso por o tema da expansión da gripe aviar. Unha expansión da gripe aviar que está levando a un sacrificio de máis de 2.700.000 citas poñedoras e con un incremento bestial por parte dos ovos ao consumidor. Isto que significa? Que hai que propoñer unha serie de solucións desde o ámbito pequeno que nos corresponde no tema do Concello e que son solucións que son con medidas moi concretas e que, por tanto, nos parecen positivas para que haxe un plan de control ao respecto e que non se expandan máis calquer tipo de enfermedade de transmisión que as aves levan a cabo, non? Porque que non parece un tema menor, é baladísimo, é un tema serio. É certo que había un punto negro e que parece que a iniciativa privada pois, conseguiu levar a cabo, pero temos que desde a administración local, nas medidas das súas posibilidades, evidentemente, pues, establecer unha serie de medidas que nos proponemos aquí que esperamos que pues, teña ben considerar. En canto a esta moción, pois toca unha temática que efectivamente entendemos que é moi importante. De feito, estamos cheos de traer aquí, pois na rúa nos regos, onde agochos, e tensenos dito que se iba a falar cos propietarios, que se iba a facer isto e aquelo, pero bueno, nunca se acabou de
solucionar este problema, non? Entendemos tamén que aquí hai unha parte que no da limpeza que tamén temos unha eiva que habría que licitar un novo contrato porque está caducado o contrato actual e habría que facelo canto antes, tamén está asociado un pouco indirectamente ou directamente con isto. E por último tamén hai unha parte que creo que ao mellor incluso nesta moción non o poñemos, pero que poderíamos ter engadido, que é que os concellos, claro, agora tamén coa peste porcina, o que non pode ser é que os concellos teñan que facer fronte ás súas competencias e cada vez a algo máis. E que outros organismos que teñen as súas competencias, pois parece que están por riba do ben e do mal. En este caso, a Consellería correspondente da Xunta, a fauna salvaxe, pois terá que ter tamén unha xestión e habrá que ter, ou se queren que os concellos xestionen determinados temas, pois habrá que darlles as ferramentas e os medios. Pero claro, que se fai co xabaril? Co xestionen os cazadores. As pombas, co xestionen os concellos. Os gatos, os cans, todo iso, co xestionen tamén os concellos. Claro, entón habrá que dotar de medios, porque ao final, se imos sumando todo isto e en concellos cunha superficie ou poboación importante a determinadas características, pois ao final estamos falando de moitos cartos, non? Entón, a moción a nós parecenos xenial e imos apoiala porque entendemos que o que se está pedindo a parte está ben enfocado, tanto que hai unha responsabilidade tamén individual en canto a mantemento da propiedade que está recollida nas propias ordenanzas municipais de mantemento do ornato público e que habrá que facer gardar naqueles casos que é sangrante que non se fai así. O de mellorar a limpeza, pois eu creo que é algo que podemos estar tamén todos de acordo e incluso se lle preguntamos á cidadanía, pois van nos decir que tamén, pero bueno, tamén me gustaría introducir esa reflexión de que me parece que a Xunta se afeita bastante para arriba no tema da xestión da fauna salvaxe. Moi ben, que quere que lle diga, que me gusta esa peza que acaba de interpretar. Ten boa letra e boa música. Estou totalmente de acordo. E o Concello cheganlle ben as súas competencias, pero desde fai un tempo a esta parte, desde fai anos, o único que se meten é competencias impropias que a hora de verdade o que nos están é afogando, sin haber subido, seguimos con ese 13% de fondos estatais e que suben para todo o mundo, pero menos para os concellos. E é unha vergoña que os dous grandes partidos non se poñan de acordo nesto e que dunha vez por todas ou eliminen as competencias impropias que as asuman, como pode ser o SAR, que é sangrante, non? Ou outras cousas e que, bueno, pois pola porta de atrás os concellos van adquirindo todo. Encima, vostedes dicen que hai que rebaixar os ingresos, pois xa me dirán vostedes como se cuadra a cuadratura do ciclo, non? Pola nosa parte, non queremos ser máis animalistas que nadie, e eu retiraría o primeiro punto e os outros dous asumimos, pero con perfectas ganas. Pero o primeiro punto eu non nos comprometemos a ese plan de control de aves. Agora xa están controladas as galiñas, como hai a peste aviar, pero non nos vamos poñer a controlar as pombas nin os cegoñas, nin outras cuestións. Entonces, sí. Ben, isto do primeiro punto nos metémolo porque habíamos traído aquí un robo. É certo que coincido na reflexión que se está a facer de que se pretende meter pola porta de atrás o Concello competencias que son culpables. É evidente que o control da fauna salvaxe ten que facer a que ten que facer e non pode intentar que a administración local por a nosa parte, retiramos a parte do Mas o que pasa é que queríamos deixar constancia de que si hai un problema destes eventos, que queríamos deixar constancia de que nisto momento é un problema serio, pero, bueno, evidentemente o Concello somos conscientes de cales son as súas competencias. Pero tamén é certo que a Xunta hai que empezar a dicirlle, oiga, non empeza a xugar ao tenis co resto das administracións e empece dos 14.000 ou 15.000 millóns de euros que ten de presuposto, empece a facer algo máis positivo para por cada ano. Pero non sei se os 14 ou 15.000 millóns chegan ou non chegan, pero está claro que a Xunta, as comunidades autónomas ríxense por impuestos propios, pero tamén por transferencias do goberno central, como os partidos. Entonces, aí hai un debate que neste caso tanto a FEN como a FEGAN
desde o meu punto de vista, están fallando estrepitosamente, me entende? Porque son para defender os concellos, pero o que os están é afogando, axudándolle as administracións autonómicas e estatais a afogar os concellos. Desde o meu punto de vista, pareceme sangrante. Pero bueno, non só non lle vamos poñer remedio. O que está claro é unha cousa, se houbera un sindicato de alcaldes, ao mellor isto cambiaba. Fago os estatutos. Fago os estatutos. Bueno, entón, vamos a votar esta modificación, esta emenda, retirando o punto número 1 pola nosa parte. Votos a favor. E aprobamos entonces a moción cos outros dos puntos, o 2 e o 3. E para ser exactos, o que máis me gusta é abrir expediente informativo. O expediente informativo non só, eso só non vale. Hai que, de alguna maneira, establecer cos propietarios que teñen estes problemas. E que ola hai un caso semellante ao que había ali en Boagusto, non? E polas boas dá a impresión de que non se convence algunha xente, pois habrá que empezar a partir a darlles stop para entender. Pasamos entón ao punto número 8, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE, sobre instar a aceptación pola Xunta de Galicia a condonación de débedas proposta polo Goberno de España. Determinouse para o seguinte acordo, primeiro instar a Xunta de Galicia a aceptar a proposta de condonación de débeda formulada polo Goberno de España, que suponía a asunción polo Estado de arte 4.010 millóns de euros de débeda Comunidade Autónoma de Galicia, reducindo nun terzo o endeudamento autonómico e xerando un aforro estimado de 100 millóns de euros anuais en xuros. Deu expresar o seu rexeitamento á estrategia de confrontación adoptada polo Goberno galego en relación coa condonación da débeda, por antepoñer intereses partidistas aos intereses xerais de Galicia. 3. Instar a Xunta de Galicia a abandonar plantexamentos de evaluación no marco do Consello de Política Fiscal e Financeira e das Comisións Técnicas de Financiamento Autonómico e a participar de maneira real, constructiva e responsable na negociación do novo sistema de financiamento garantindo o acceso aos intereses xerais de Galicia, evitando a práctica de ausencias ou negativas sistemáticas que debilitan a posición da nosa comunidade. 4. Traslado deste acordo a Presidencia da Xunta de Galicia, Consello de Facenda da Administración Pública, Presidencia do Parlamento de Galicia e dos grupos parlamentarios con representación na Cámara. Ben, isto é unha moción que nos parece interesante en función xa do que estábamos a debatir precisamente do tema de financiación das comunidades autónomas versus financiación dos concellos. Esta deuda que ten esta administración autonómica de máis de 12.000 millóns reducíase en 4.000 millóns e en máis de 100 millóns de euros de intereses. Isto, se o trasladamos a cifras que lle podían corresponder por habitante ao Concello de Chantada, daría nun ano as cifras que superarían con creces en canto a condonación da deuda o que é o presuposto do propio Concello. E no tema dos intereses, pois, daría unha cantidade moi significativa que se este Concello costuvera ese diñeiro, podría facer moitísimos máis servicios e inversións do que está facendo. É curioso, cando empezamos a entrar no debullo do que é o tema da deuda, da financiación e das comparativas das comparativas de datos, por exemplo, é curioso porque o que lle correspondería a Galicia con respecto á media estatal sería un 33% de condonación de deuda con respecto á media estatal. Pero non só eso. Se vamos a facer un cómputo por baremos que sean ben medibles, non? Estamos falando de que a Galicia, con un 5% de población, compútase unha condonación 6,5 das particularidades territoriais e demográficas, é dicir, que se lle condonaría máis deuda en función de certos criterios, non? E tamén, podemos despois se quere no debate, supoño que vostede vai debatir ao respecto desto, pois eu entendo que a parte do tema da condonación é curioso que nos gobernos que a maioría absoluta do Partido Popular escapoulle ao que é a financiación das comunidades autónomas, non? E que sempre son gobernos en teoría progresistas, gobernos progresistas que si se meten ao debullo nesta cuestión. Nesto hai moita terxiversación, moita mala información, pero entendo que
cando se fala de cartos, cando os cartos poden revertir no cidadano, en este caso no cidadano de Chantada, pois isto debe ser ter sempre en conta, porque isto é xestión que se pode facer no día a día para que as cuestións ou os servicios e as condicións de vida dos nosos conveciños pois vayan a Ben, nós aquí temos unha pequena ventaxa que ao non pertencer nin ao PSOE nin ao PP, pois podemos expresarnos nesta temática pois un pouco lonxe do ruído que a nivel estatal pois rodeou todo isto, non? Entón eu creo que sí que hai que recoñecer que aquí houve un modelo de xestión que foi diferente ao que fixo o Partido Popular na anterior crise, non? Que daquelas lembramos cos concellos, o catastrazo de Montoro, a intervención dos concellos que a débeda era o primeiro e que se fixo dun modo radical no seu momento da noite para a mañá o que afogou a moitos concellos, e incluso que a débeda se trasladou ás comunidades autónomas porque non hai que esquecer que gran parte desta débeda ven precisamente daquela etapa. Entón, agora o que se está facendo aquí é, como o Estado ten maior capacidade de financiamento nos mercados, que eso sería outro debate de por que en Europa as administracións teñen que financiarse directamente nos mercados e non a través do Banco Central, pero bueno, xa non vou entrar aí. Pero como ten maior capacidade de financiamento nos mercados a nivel estatal que poden ter moitas comunidades, e xa non falaríamos do caso dos concellos, pois trasladar a débeda dunha caixa, que sería das comunidades autónomas, a do Estado. Entón, nese sentido, é máis favorable co que se fixo no seu momento anterior. Eso sí que hai que recoñecelo. Pero, bueno, ao final, o que entendo eu como representantes locais a nivel municipal, o que habría que exixir tanto ao Estado como á comunidade autónoma é o que xa dixemos en puntos anteriores hoxe, que hai que aquelas competencias que son da súa titularidade teñenas que financiar eles. O que non pode ser, por exemplo, no servicio de axuda a domicilio, que nunca chegasen a ese 50-50 que en teoría terían que financiar o 100% entre a comunidade autónoma e o Estado. E iso nunca se cumpliu. E esa lei leva aprobada moitos anos e non se está cumprindo. A quen se lle está facendo o descargo, de alguma maneira, aos concellos. Para que valeu ese modelo? Pois, a parte de para comprometer financieramente a moitos concellos, para que o servizo en moitos sitios non funcione, porque hai falta de medios, porque os concellos non poden facer fronte a toda a necesidade que hai, e para un servizo hiperprecarizado en canto ás condicións laborais das traballadoras, privatizado, todo o que xa temos debatido aquí moitas veces. E quen fala do tema do SAF, pois fala de outras cuestións. Entón, vai beneficiar a comunidade autónoma a condenación? Sí, porque se tens que pagar menos xuros de débeda, lóxicamente vas ter recursos para outras cousas. Entón, eu, nese sentido, sí que me parece infantil a pataleta que está tendo en Madrid o Partido Popular con esta cuestión e a demagoxia que fai con que si Cataluña, con que non sei que. Isto faise a todas as comunidades autónomas, lóxicamente, con uns criterios que teñen que ser iguais para todo o mundo. En ese sentido, o que se propón para o caso galego é favorable. Nós, como entendemos que é favorable, ímolo apoiar, aínda entendendo que, que é un acordo simbólico como Concello de adhesión a que se aproba a condonación. Ben, pola nosa parte, se lle dicía outro día, preguntaba a María unha cousa que non quixo contestar aquí libre, pero non vamos a entrar no debate do goberno, nin de señora Montero, nin dos cataláns, nin dos andaluces, nin dos valencianos. Eu que lle digo unha cousa, este Concello en un momento determinado tuvo unha deuda importante e nadie nos axudou a salir dela, tuvemos que salir nos mesmos, non? Agora non sei se beneficia máis Galicia que Cataluña, ou Cataluña máis que Valencia, ou Valencia máis que Andalucía, ou que Aragón. Non vou entrar nese debate, neste tipo de mocións que nos veñen impostas desde arriba. As que fabriquemos nos aquí son as que me gustan, as que veñen desde arriba para apoiar a este goberno ou a Xunta ou a quen sea. Desde o meu punto de vista, vámonos a rechazar sempre, xa o saben, por historia, non? Entón, nos vamos a votar en contra. Si podo, só para acabar. Sí. Agradezcolle que non, porque tampouco entré, trae un argumentario que non utilicei. Entendeme ben, intentei un pouquiño pois poñer cifras en función do Pode cerrar a moción vostede, ten dereito. Non, pero só agradezcolle non entrar no generar ruido de xeito innecesario, ni moito menos. Non vou entrar en argumentarios de partidos porque o que si pretendiu, me gustaba a moción porque entendo que debese afrontar unha financiación que afecte as comunidades autónomas e que afecte tamén os concellos. A isto totalmente de acordo. E, por tanto, por eso tenemos.
porque nos pareceu positiva. Ahora, nos trazos gordos dos argumentarios, este portavoz ni lo vai a facer ni fixo ni. Ben, perfecto. En todo caso, non é tal condonación de débeda, A débeda restarase as comunidades autónomas, pero pasa Estaba lendo aquí a definición, renuncia total ou parcial por parte do creador a programa. o Estado central, cámbiaselle de sitio, por así decir, en vez de tela as comunidades ten o Estado, pero esa mesma deuda seguimos tendo os ciudadanos todos. Pero é certo, coincido co portavoz de IGV que aí hai que reconocer, é dicir, o acceso aos mercados por parte do goberno é distinto que ao das comunidades autónomas. Pero bueno, que xa está. Vale, ben, votos a favor da moción? Votos en contra? Pasamos ao punto 9, creo recordar, non? E a moción do Grupo Municipal presentada no Interior Galego Vigo con propostas para o mercado gandeiro. Disponible para no plazo de 4 meses elaborar un proxecto de rehabilitación do mercado gandeiro e procurar fondos con outras administracións públicas para a súa ejecución, dando conta dos avances na Comisión Informativa de Interior, Obras e Urbanismo e Turismo. Dous impulsar unha comunidade energética de tecnoloxía solar na contorno do mercado gandeiro, acolléndose aos fundos Next Generation da Unión Europea que permite a renovación das cubertas nas naves do mercado gandeiro, así como das súas instalacións eléctricas e canalizacións. 3. Elaborar un estudo de cargas na nave nova no mercado gandeiro, así como o impacto que podría ter para a durabilidade da coberta e a aparición de piqueiras e instalacións de placas solares. A instalación de placas solares. Retirar todos os cascallos do recinto no plazo de un mes, cesando que quede vertido ao non estar o espazo habilitado para a súa comunidade. Sí, vamos. Ben, nós en marzo do ano 22 xa trouxeramos unha moción sobre comunidades enerxéticas. Entendemos que o mercado gandeiro é un espazo importante na vila de Chantada para o Concello, porque bueno, desenvolvense diferentes eventos, aí tamén ven a ITV, temos as feiras do 5 e do 21, os carroceiros pois traballan aí durante o brao, faise tamén o Castañazo Rock, bueno, é todo outra serie de cousas que se teñen feito ou que se poderán facer no futuro, non? Pero sí que entendemos que, sobre todo, a parte máis antiga, pois está nun estado que non é o axeitado, tanto a instalación eléctrica como que é o propio teito, pois habría que, incluso nalgún pendello da feira chove, necesita unha volta, nós entendemos que unha volta nun ano é imposible, porque sustituir todo ese amianto que hai na cuberta pois non é moco de pavo, e lóxicamente fan falta recursos e habrá que mirar con outras administracións como se pode intentar solucionar eso. Entón, bueno, unha das vías que pensamos que pode ser un primeiro paso pois é intentar isto dos fondos europeos para dar os primeiros pasos, facer tamén ese estudio de cargas que sería importante para na parte máis nova, na cuberta máis nova, pois poder pendurar algunhas cousas se fose necesario en algún tipo de eventos. E tamén había cascallos ou hai a veces ali no recinto do mercado gandeiro cousas que non deberían estar e que, polo tanto, pois creo que deberíamos ser máis atentos nesa cuestión e evitar pois que ali se acumulen residuos que non é o sitio deles no mercado gandeiro, porque nin é un punto limpio, nin é un vertedeiro. Entón, nese sentido, é o que ven pedir a moción, non? Unha serie de propostas que entendemos, desde o noso punto de vista, que mellorarían o mercado gandeiro. María. É verdad que é unha moción que nos gusta. Nós tamén estábamos dando un pouco de voltas e cando vimos, pois, bueno, unha cuestión que nos parece positiva as propostas que se fan aquí. Desgraciadamente, os eventos, bueno, desgraciadamente, decir, o mercado gandeiro foi precisamente pensado para unhas transaccións de gando dentro do sector primario, é dicir, de gando de actividade relativo ao sector primario. E por a evolución do propio sector primario, pois hoxe hai un mercado enseguida que abarca moitísimo, e aquí, pois, desgraciadamente, a veces queda de xeito residual. Pero sí, se están utilizando por outro tipo de eventos, e que eses eventos pois, requiren de acondicionamento de darlle unha volta. Coincido que isto non é para un ano, pero que debemos, vendo os eventos que están celebrando ali, pois darlle unha pensada e ver como podemos ese local, ese sitio, pois facelo máis humano, non? Facelo
pois, que sea moito máis atractivo. Ben, pareceme moi ben. En todo caso, sí, probablemente cheguen 4 meses, non, para fazer un proxecto. Eu entendo que podría facerse cargo a Consellería de Medio Rural para adecentar a techumbre, porque estuvemos pensando, de feito nos fixo un estudio, pois, un fillo do alcalde de Coles, que ten un estudio distes, estuvo vendo un estudio para facer unha comunidade enerxética, pero non nos vale o feito. E as dúas cousas non podíamos facer. Entón vamos a intentar, por todos os medios, que teñamos unha axuda importante para cambiarlle o teito ao mercado e a nave que está onde se dan comidas e onde están os baños ao final, non? E a partir de aí, pois, podemos pensar ao mellor establecer placas solares para, a través dunha comunidade enerxética ou con outro tipo de cuestións, non? Eu teño que recoñecer que con fondos europeos fixose a nave que está ao lado da que é máis antigua, no ano 98 ou 99, non? Unhas axudas europeas importantes, aquela nave, bueno, pois, fixo digamos, un traballo, un oficio importante para cando estaban, pois, sobre todo os cerdos, que estaban no inverno a auga e ao frío, as xiadas e as niedas, e no verán un calor exquisito, non? Entón, prestou o seu servicio, agora non ten ese tipo de servicio, pero dáse utilidade para outras cousas, non? Entón, o que dice vostede de mirar a resistencia que teñen, digamos, as distintas vigas para aguantar, non sei, se son proyectores ou que son proyectores, non creo que teña problema ningún. Ahora, se se queren colgar ali outras cousas, probablemente haxa que mirar a resistencia que teñen para determinar se se pode colgar media tonelada, unha tonelada ou dúas, non? E despois o que dice vostede de os cascaxos faise de vez en cando acopio, porque non se vai estar levando ao vertedereiro, digamos, unha obra pequena, pois, unha tonelada ou media tonelada, non? Entón, o que se fai é acopiar ali, pois, 7, 8, 10 toneladas de entullos e despois leválos ao vertedereiro. Non é por outra cuestión. E a veces botan máis tempo da conta porque tampouco as obras se van facendo. Ahora, neste momento, mellor, pois, hai ali 3 ou 4 toneladas que non o sei, non sei se os hai ou non. Limpiouse antes do castañazo, Limpiouse, ben. Pois agora non habrá nada. E no inverno, pois, si se vai pouca cousa. Despois no verán sí, pero de vez en cando se pode cargar un camión, insisto, con 8 ou 9 ou 10 toneladas, pois, quítanse. Ben, pois, aprobamos a moción, entón, votos a favor. Algún asunto de urxencia? Actividade de control, 11, dación de conta dos reparos de intervención, 12, dación de conta de resolucións da alcaldía. E robos e preguntas. Perdón, Ben, a primeira pregunta é sobre a subvención que había para a calefacción sobre a subvención que habría para a Casa da Cultura para a calefacción, que vimos que finalmente se renunciou. Non sei se solicitaron por escrito ou de algunha outra maneira a ampliación do prazo de xustificación a través da modificación no DOGA, que a veces tense feito. Si, de feito, dábanos hasta o 15 deste mes, pero non imposible facer agora. Encontrámonos que a Xunta, neste caso, eu utilicei incluso a directora xeral de Patrimonio Cultural de antes, de Nusa, e nin así nos chegou, digamos, o informe da Xunta, que non sei se chegou, ainda non. Era a comisión de 25 de 25 de novembro, non, sí, de novembro. Na que se nos autorizaba ou non, había que instalar 2 aparatiños de aerotermia, justamente eran os balcóns e aí, entonces tiña que ir en forma de... Que claro, o informe que tiñan que ser máis áxiles, Claro, pero bueno. E
Que ocurre? Ahora si nos ven favorable, tal como estaba previsto o proxecto, si nos ven favorable, Meteríase no ano que para ven. o ano que ven meter Ahora sí. en máis. Nos dixeron eso na xunta, dice, oye, mellor que esperedes que vos chego o informe se é favorable, se non teremos o que modificar, non sei onde se podrían poñer. E para o ano solicitaria porque a puntuación era suficiente, non? Para este tipo de axuda. Ben, despois os balaústres de madeira onde o pabellón pois necesitarían mantemento, estánse soltando, están ali onde a fonte. Da fonte. Sí. Todo eso habría que darlle unha volta. No aparcadoiro da rúa Taboada, sobre todo agora nos meses de invernos, que casi noite diario, pois unhas luminarias non verían mal. Aí por riba da Tele20. Que é de moito uso, agora xa é noite a 6 da noite e unhas luces aí farían falta. Que pensa que o mellor non lle gusta o que pensa que aquilo é todo dele. Bueno, pero que pense que aquilo todo é del, que vai ao xulgado, nós temos que mirar o noso. Sí. Na rúa Benigno Ledo hai unhas vallas que andan ali bailando diario, caídas moitas veces, ao facer a curva. Benigno Ledo subindo cara. No entrante aquel que hai... Si, ali puxemos unhas vallas porque se pintou mal no seu momento as plazas de aparcamiento, pero eso a solución é unha chapuza porque andan diario tiradas. Entón, o que van provocar en calquera momento... Pero as vallas creo que é polas Casa da casas. Esquina, que presentou ahora un proxecto de demolición. Pois se é pola casa, esas vallas non evitan nada. Tirían que estar... Claro, eso non evita nada porque No, digo que entrou... con que cae a parede a valla esa falla queda. Requiriuse unhos días e creo que van demoler eso. Despois tamén en relación ao centro de saúde, eu creo que debíamos ser máis contundentes, porque temos unha situación de moitos días agardando para citas, moitos días con só 2 médicos, non se están cubrindo baixas e vacacións, etc. Bueno, a situación non é boa, estamos nun momento, aparte de incidencia de doenzas, bastante importante, entón creo que nese sentido o goberno local pois tamén tería que, incluso públicamente, pois dicirlle aos Sergas e á Xunta pois que esta situación que non pode estar así. Ahora incluso acaba de marchar xa unha médica para Monforte. Bueno, creo que hai que facer algo ao respecto. No pabellón, bueno, hai pingueiras e a solución que hai son uns caldeiros ali. Supoño que se estará traballando na reparación das goteiras. De feito, agora a primeiros de xaneiro vai dar unha voltiña as goteiras que hai, porque necesitaban unha máquina especial e o adoran. Vai se dar unha volta para que eso deixe de suceder. Vale, despois tamén vimos o da carreira de San Silvestre, chamounos a atención que nas bases se fai referencia á lei de subvencións e que se trata de alguma maneira os premios como se fosen unha subvención, como se fai no Entroido. O que pasa é que, claro, os premios do Entroido están contemplados no anexo de subvencións no orzamento, como debe ser. En este caso non, entendemos que houve unha falta de planificación nese sentido, porque tampouco é a primeira vez que se fai. E despois tamén aproveitamos para lembrar que a lei de subvencións contempla facer unha memoria que non se está facendo, que xa temos dito noutras anualidades, e que hai que facer. En canto ao colexio Xoán de Requeixo, hai ali unha tela asfáltica nunhas barandas que está, bueno, nin posta nin quitada, e que pode dar lugar pois a que haxa pois rapaces que se manquen. Entón entendemos que debería actuar o Concello nese ámbito. No polideportivo do Eloísa Ribadulla vimos tamén que hai unha orde de execución á Xunta. Entendemos que aí que había que ao mellor incluso ser máis céleres porque xa é un problema que se van acumulando de atrás e parece que nos andamos aí pasando a pelota, pero o problema está aí, en cousas destas pois non se pode escatimar. En que o procedemento neste momento en que estado se encontra? Según as últimas informacións, nós o que fixemos é tapar ali, precisamente a entrada de Pombas ao pabellón, nunha esquina, non? Pero despois, eu sei que fixo un proxecto que incluso ten unha empresa pequena e ao parecer nestes momentos o dineiro escasea e a Xunta, cousa que non me extraña, pero bueno, entón van a facer, probablemente fagan esa reparación ahora nas navidades. A Xunta decide que acometer esa obra que tan pronto a terminar que se lle paga
E despois nós o que queríamos tamén, ser unha directora, parecemos axeitados, que viría ben facer uns aseos no pabellón, para que non teñan que ir os rapaces ao baño desde onde están facendo o gimnasio. Eu tamén lle dixen a este home que, bueno, o mellor teñen que quedar para máis adiante, pero que non se olvide de facer ese proxecto e que o xuntaran a cometer esas obras. Pois esperemos que cheguen a feliz termo. Despois tamén no barrio da Ponte, mentres non conseguimos pois que se remate a obra da nova ponte, está habendo un problema de que se está pasando por ali a unhas velocidades moi pouco axeitadas para o ancho da vía. Falamos ao mellor de xente que pasa a 60 km por hora. Entón, a mellor había que estudiar e pedirlle a titular da vía que instale unhas bandas sonoras ou algo, porque a calquera hora vai haber un problema. Lembramos outra vez tamén o tema que dixeramos do paso de peóns aquel que está na curva, que tamén está moi mal. A parte do que saiu xa estes días tamén nas noticias da... Iso non é na ponte, non é sabía. Bueno, sí. A parte do que saiu tamén estes días nas noticias sobre a curva tamén antes de chegar ao Seara. Entón, a mí, pois, hai que pedir ao titular da Lugo P 1801 que faga xestións de todas estas, porque a verdade é que é un tramo que necesita atención. Falando da prensa, vimos tamén unha nova sobre unha exclusión de menores nas escolas deportivas en relación co fútbol, non? Informándonos un pouco máis sobre o tema, parece ser pois, que neste momento aínda hai algunhas fichas que están sen dar do total dos rapaces. Non entendemos moi ben que se hai máis rapaces matriculados que fichas, aínda así neste momento non todas as fichas estean outorgadas, non? Porque estamos xa rematando o ano, entón non lle vemos sentido. Non sei se nos poden explicar. Non sei, tanto o pai do rapaz que protestou moito como vostede pinchan en Bueso, porque me parece que se está incluso el arrepentido e os outros 6 pais ou 7 que estaban na mesma situación en ningún caso están de acordo con ele. E é clarísimo que se fai. Hai 25 fichas que é o que permite a Federación, se me equivoco, ben corrígeme, non? Vanse esas 25 e a ele incluso se lle dixo ao pai dese rapaz que dixo, oye, ten en conta, díxoselle en xuno, me parece, ten en conta que anota o rapaz, se queres que diga, non, a min chega o tempo en agosto, setembro, bueno, pero en todo caso vamos a ver, non sei se hai distintos pais de la milla mals por aí, porque está ben que cada un queira os seus fillos o mellor, pero o teu é pos demais. Entón, se os 32 están xugando, os 25 que teñen ficha máis os outros 7 están xugando, entrenando, lévanos aos partidos e queren ir. No momento en que se den que non podan, dices 25 que teñen ficha, que 3 ou 4 non podan por a lesión ou porque os pais os quitan para estudios, porque van mal nos estudios, polo que sexa, podense ampliar as fichas no outro sentido, non? Montar o número que se montou, que foi a cadenas de radio, de televisión incluso, a verdade é que vai quedar coaquelo o aire, pero bueno. Pero entón neste momento todas as fichas están cubertas. As 25? Sí. Hai 2 ou 3 que o criterio do monitor levase facendo así toda a vida e é algo que fan que van aumentando as fichas porque teñen os seus criterios para dar esas fichas. Hai unha que se cumple o 100%, cousa que non nega este señor, que os rapaces de segundo ano todos teñen ficha, todos, o 100%. E as outras fichas vanse dando por méritos, por xogar en equipo, por moitos criterios que levan os profesionales neste caso, que son os médicos. E o deste pai e o dos outros po ano, que é segundo ano, pois van a ter ficha, imagino. En segundo ano todos teñen ficha. Pero bueno, o que está claro é unha cousa, todo o que sea, atacarlle as escolas deportivas, atacarlle a xardinería, enchantar, pinchar en Bueso, porque somos exemplo para muchísimos concellos, para moita xente. Pódese pinchar no grupo de goberno, en outras moitas cousas, o que sexa, non? E hai que aceptar as críticas, pero neso, non sei, pero bueno, cada un... De todas formas, o que se fai a veces tamén é
2 equipos e coa categoría inferior cúbrese, o sea, para que completar os 2 equipos se non hai suficientes fichas eso tense feito. Eso é inviable. Eso tense feito. No, Eso falen ca Federación, infórmense ben e a Federación lles dará a resposta correcta. Vale, e despois tamén se mencionou un regulamento das escolas deportivas que a este grupo non lle consta que fose aprobado en pleno nin que este exposto ao público. Non sei se nos escapou. Sí. Cada monitor entregalle un papel informativo aos pais para que sepan o que se vai a facer nese grupo de traballo. É algo que entrega o monitor, que non é obligatorio nin firmar, nin nada. Simplemente é onde se explica os criterios que se van a usar para levar a cabo o fútbol, só en fútbol. Ou seja, non existe o regulamento. Non. Vale, É un papel informativo. vale. Ben, despois en canto a pistas, a que vai desde Pereira de Arriba, ou seja, desde Altamira ao Alto de Ramos, ou seja, o cruce de Baltar, necesita unha volta. A de Andemira a Lamela, que xa temos traído, se nos dixo que se iba a arreglar, está adjudicado. está axudicada, pero habría que cortala incluso ao tráfico mentre non se arregla, porque está Alguna cortou con que algún se meta, con 2 penedos. pois con que algún se meta sin polo GPS, ali deixa o coche. E a de Andemira a Lagoa dixéronnos que se iba a arreglar cando se fixera o novo tramo, pero o tramo anterior quedou cos buratos. Sí, porque non se pode facer con aglomerado porque vai seguir cedendo, entón hai que cortarle e botarlle formigón neses. Por eso non se aglomerou, se non houberas aglomerado. Si levamos ali incluso a empresa que lle deu aglomerado en quente, pero claro, o proxecto que se fixo non contemplaba, digamos, esos movimentos subterráneos, esas manantiais ou o que sea que traballen por abaixo. Pois se non nos contemplaba que non conocían moito sitio. O que fixo o proxecto. De todas formas, aí sí que hai que facer fincapé en algo que a interventora ten feito en algún reparo, que é que a recepción das obras é importante que as faga, que nas ten que facer. Non, pero a recepción da obra aí fixose estaba perfecta cando se foi a... Pero pasado un ano ou 2 anos, onde hai esas... como se dice? Balsas de agua. Se o que fai a nacer por baixo vai cedendo o terreno e vai afondando. Bueno, despois convento as Córneas Outeiro, que pasa por riba do corredor, e hai sobre todo no sitio máis xirado onde fai a curva, que xunta moita folla, e patinan, sobre todo se é un vehículo con certo peso, patina, habría tamén que intentar limpar a folla e darlle unha volta. E despois vimos que se arreglou a de Porto Tida Pincelo, pero claro, a noso que nos sorprende un pouco é que vendo como está toda, se empezase polo lado é dicir, desde o río ata Pincelo, e non desde a parte que dá a cara chantada, ou seja, desde a Sariña hasta Pincelo. Non entendemos moi ben cal foi o criterio. Pois o mellor que dice vostede non hai empresa que se atreva a meter as máquinas. Entonces, o tramo que peor estaba era precisamente ese, desde a ponte hasta Pincelo. O outro non está a mellora. Vimos tamén unha recuperación de espacio de titularidade pública en Quinzán das Peras, que xa viñera o outro pleno, non sei se hai unha novidade ao respecto, se non... Sí, estánse facendo negociacións coa familia, eles dicen que sí que van tirar, incluso me parece que ven a filla que está fora nestes momentos. Vale. Na igrexa de Pesqueiras, que xa temos traído rogos en diferentes ocasións, bueno, un monumento histórico nacional, pero en canto ao tellado, desperfectos e todo, pois non se lle fai xustiza. Entón, bueno, xa sei que non é o Concello directamente ao mellor o que ten que facelo, pero sí que habría que facer xestións porque é un elemento moi importante para a Chantada. Vimos tamén un reparo en relación co vial do polígono que falaba que non había, digamos, os terreos non estaban... bueno, que o Concello non dispuña dos terreos e a pesar de todo vimos que se fixo a actuación, entendemos que eso se solucionou. Ou fixose a actuación tirando para diante sin ter os terreos, porque eso non é unha cuestión menor. Pois o notario fixeron as xestións pertinentes, esta subvención se nos deu porque seguro que renunciaron outros concellos, non terían os 30.000 ou 40.000 para aportar, porque eran 150, 120 de axuda e outros 30 que tiña tuvo que poñer o concello, non?
probablemente caeron algúns concellos e nos estábamos en lista de espera, por así decirlo, e se nos deu con orden de apremio casi. Entón, tuvemos que poñer a mirar como facíamos eso, de todas os xeitos, o mellor non estaba ben feita ao principio de empezar co proxecto e ca obra, digamos, a segregación dos terreos, pero antes de terminar todo estaba en perfecto estado. De feito, me parece que hai un reparo ao inicio e despois unhos informes contundentes dos servicios de intervención, non? O único que houve foi que cando se empezou a licitar a obra non contábamos con eses terreos, pero no momento que se licitou xa estaba en propiedade do Concello, o sea, que se executou desde o inicio deso. Advertíase que no momento, se non chegábamos a arreglar, os propietarios non se podía ejecutar, pero no inicio da obra os terreos eran unidos. Vale. De hecho, hay un certificado del secretario de la disponibilidad de los terrenos posterior. Ben, vimos tamén unha obra no Punto Limpio que, comparando cos tramos anteriores que se fixeran en outras anualidades, pois pareceunos que se disparou bastante o orzamento. O segundo tramo, se non me lembro mal, debe andar en 6 ou 7 mil euros e agora veñen 18.000 e pico no Punto Limpio. Ou a cuberta, o terceiro. Si, fixeronse máis reparacións para as cobertas. Pero o que figura na obra é a cuberta, non? É o que subvencionaban, entón, pedimos o presuposto e máis. Ben, e en relación co reparo de intervención, pois o que lle dicimos sempre, non? Síguense reparando contratacións con demasiada frecuencia e non se está facendo nada ao respecto, e así veñen despois sentencias e historias. Siga habendo moitísimas facturas reparadas, que son casi a metade das relacións de facturas, e, polo tanto, nese sentido, insistir en que non se está poñendo solución, ni se está facendo caso ao que se di nos informes de que hai que mellorar o concepto das facturas para que sexa claro, ni moito menos se está cumprindo coa lei de contratos do sector público, que é algo que, como unha administración pública, temos obriga. Porque despois pedimos aos cidadáns que cumplan a lei, pero, claro, as administracións tamén teñen nese sentido que dar exemplo, non? Entón pedimos que se liciten certas cousas que ainda están sen licitar e que se mellore neste sentido, porque sempre se di que se vai facer, que tumba que taramba, pero van pasando os anos e o problema sigue sendo o mesmo. María. Bueno, vou intervir ao final aquí, tachando moitísimas cousas, por tanto, poucas me quedan. Afortunadamente, a todos. Non, quere, fago preguntar como está o tema da ordenanza do IBI rural, que se había aprobado aquí, se se fixo xa a deducción para o tema das granxas e todo eso, se se está traballando, se vai levar De momento non se fixo nada ao respecto. O vídeo rural... O tema de limpieza de solares, eu sei que, bueno, que xa se falou co Concello, pero que hai algún solar que hai que comunicar aí da Avenida de Lugo, que ali hai un tema de ratas e hai un tema importante, a altura da Casa Flora ou por detrás. Depois, bueno, o tema de pistas, pois quedou máis enviadas a Bacariza, se ten máis. Desastroso. E aí atrás no polígono saltou unha alcantarilla, non sei que pasa co tema ese, se foi un tema de un exceso de auga que rebentou, hai algún problema serio por aí. Si que deron o chivatazo, foi se solucionar, pero non sabemos de que pudo ser. Probablemente algún camionero, é o que se dice. E, bueno, isto xa é unha consideración da nosa parte, que ao mellor teríamos que ir empezando pouco a pouco a empezar nunha nova depuradora. Eso xa. Si se fan as obras que están previsto facer, según se nos dice, a depuradora de Chantada, a pesar dos pesares, é a que menos problemas ten de Galicia. Pero, bueno, de feito temos o ollo posto a un terreo, porque o outro, precisamente o propio presidente da Confederación me dice que non é idóneo porque habría que bombear todo o alcantarío para subilo a cota que ten o terreo que se comprou, que non sería moi axentado. Hai outro a pasar ao cementerio, ao lado do cementerio, que tería unha caída perfecta para eso.
Por a nosa parte, nada máis. Pois moitas gracias e, en todo caso, feliz Navidad e bo ano novo. Igualmente.